Que significa Zaman, profesor? Significa o máis senlleiro do seu tempo, o máis belo, o máis extraordinario. Ese alcume pugo un dos seus profesores. Naquel tempo, creo que contra 1890, ou seja, no 92 ou 93, el naceu en 1876, por certo, compre mencionalo. Sí, en la aldea de Nurs. Naceu na aldea de Nurs, no distrito de Hizan, en Bitlis, comezou a súa educación aos 8 ou 9 anos, e en cada madraza que ia pasaba unhas semanas, a madraza na que máis tempo estivo estudando foron 3 meses. Iso é curioso, por que non quedaba máis tempo? Xusto a iso ia eu. Por mor de que a intelixencia e a memoria se xuntasen nun grao tan alto e tan pouco común nunha soa persoa, deronlle o alcume de Bediüzzaman. Memorizara 90 libros. De feito, vostede menciona iso nunha entrevista, e que repetía eses 90 libros mirando para a parede ata o punto de que o gobernador co que vivía, ao entrar, pensou que pertencía a algunha orde sufí e que estaba a recitar as súas oracións, non si? Memorizar 90 libros. Sí.